Viño na copa e copa na man. Un ano máis, sobe rendeuse ao caldo de Amandi nunha das citas vinícolas máis antigas de Galicia e que este ano tivo como pregoeira a gaiteira Cristina Pato. Para mí é unha honra, non por un pouco que mencionaba o pregón, polo que significa a festa, porque naceu do pobo, do desexo do pobo de revitalizar a zona e de celebrar o noso, non? E como pregoeira, pois estas dúas semanas estiven sobre todo a empaparme de toda a cultura desta zona, que aínda que son da Ribeira Sacra, son da zona de Ourense. Un esforzo que xa leva 38 anos, dando bo resultado. Queríamos recuperar as feiras mensuais. Sober celebra o 12 e 28 de cada mes a feira mensual, e queríamos a recuperar. Vimos un domingo, que era o 12 de abril, no ano 81, e facer algo distinto, degustación de viño de Amandi. Aquela primeira exposición que lle chamamos de viño de Amandi convertiuse nesta realidade. Pero que ten o viño de Amandi para ser tan atractivo? Pois é un viño moi sabroso, que se está moi ben en boca, suave ao paladar, un toque de acidez que casi che pide máis. É un viño moi afrutado, un viño con corpo, aromático. Sabores que os asistentes puideron comprobar. Que ten moi bon sabor, pero blanco a mañá. A noite o tito. Ten un sabor afrutado. Sempre nos gustou o viño da Amandi. Mas hai quen se achegou a sober por outras razóns. Más que por o viño, vimos por a festa, más que nada, porque nos gusta este ambiente, sempre que podemos acercámonos por aquí ou a outras feiras que hai por aquí cerca, como Chantada tamén. E do que un non se pode esquecer cando bebe viño é da maridaxe. Eu creo que realmente podes acompañar con calquer cousa. Marida con calquer cousa. Tanto pode maridar con pescado, como con a carne, como con queixo. Unha cita que cada domingo de Ramos enche a localidade e serve de impulso para a Ribeira Sacra. A importancia destas feiras ben dada non só pola afluencia, sino pola importancia económica que ten o viño nesta zona da Ribeira Sacra, non? Eu creo que é un sector que está en auge, que cada vez vai a máis, e nós queremos estar tamén ao lado deste sector, porque desde a Diputación se fomenta pois todo este tipo de festas en todos os concellos da Ribeira Sacra. Homenaxear a nova colleita, a colleita do 17, e as viticultoras e viticultores que fixeron posible chegar a donde chegamos, decir, a esa posibilidade que está moi encaminhada de que a Ribeira Sacra sea patrimonio da humanidade, todo gracias principalmente a ese traballo de viticultoras e viticultores. Por iso que para nós é un día especial. Unha edición chea de música que se despide o ano que ven, sabendo que o público volverá a responder.